que preocupan, según él, a súa consellería e o seu goberno, para ser consciente del, ou se non, pois tratarei de facer que tome de transmisor desta mensaxe ao resto das consellerías, coas que o mellor oídas nun remanente de fondos que se vai a poder utilizar para moitas cousas. Bueno, pois vou recordar tamén de outro tipo, cualitativamente diferente, neste caso non, pois por menos se cambie a tendencia, non? Que haxa unha especie de punto de vista, xa tenes falado nas diferentes comisións, e por outro tipo, por outra na súa relación coa administración. É unha cuestión, pois, que unha reflexión que lle participa. De vista lógico, ao mellor convírtese nun problema antico-físico, porque se ten que concentrar a vida donense. Que eses fondos que se consiguen merced a os parámetros nos últimos anos van, digamos, mellorando. Así, melloraremos en 2 décimas a estimación de crecemento que figuraba nos orzamentos do 1,9% do PIB, que está, como dicían nos orzamentos, ata o 2,1%. Coido que é unha boa nova da que todos deberíamos alegrarnos e que nos anima a seguir a traballar para que Galicia creza da forma máis sostible e posible e que cree emprego de maior calidade. Remato xa. Estamos a comenzar unha legislatura, como dicía, e son moitos os retos que temos por diante. Dende a Consellería de Facenda e Administración Pública redobraremos os esforzos para poder encaralos con éxito, para que Galicia siga a poñer a estabilidade política ao servizo da cidadanía, para que siga a ser unha comunidade fiscalmente competitiva, para que siga a fortalecer a súa sustentabilidade financeira, para que siga a optimizar a xestión dos fondos europeos, para que siga a avaliar a súa estrategia para planificar cada vez mellor e cumprir os obxectivos que ten marcados, para seguir a favorecer a estabilización do emprego público e a renovación de efectivos, para seguir a impulsar a accesibilidade e a transparencia da Administración autonómica, para seguir a aproveitar a optimización de xestión do patrimonio público, para seguir a posicionarse no mapa europeo das tecnoloxías de vanguarda e para seguir a defender unha posición forte dos seus intereses para a revisión do sistema de financiamento autonómico. Moitas grazas. E por eso nos podemos reportar de cada galego que debe 2.209 euros menos per cápita, menos que a medias comunidades autónomas, e non precisamos ninguna condonación de débeda. E nos o que queremos con urxencia é un novo sistema de financiamento que atenda as particularidades de custes da comunidade autónoma, non ninguna condonación de débeda, porque manexamos as nosas finanzas públicas con responsabilidade e con autonomía, como o noso sistema fiscal. E iso tamén é o que defenderemos, e remato xa, no vindeiro Consello de Política Fiscal e Financeira. Claro que sí que defenderemos os intereses da comunidade autónoma, claro que indicaremos á ministra cal é a nosa idea de reparto dos novos obxectivos de débeda, se ten a ben explicarnos que pensa facer, porque non o sabemos a día de hoxe, ni sequera sabemos cal é a tasa de referencia de gasto que lle comunicou a Comisión Europea, como indicou a IREF. Estamos expectantes por lo que nos indiquen e para amosar a posición de Galicia. Igual que queremos amosar exhortarlle a que comece xa a negociación do novo sistema de financiamento autonómico, sobre o que xa ten varios documentos sobre cal é a vontade de hacia onde debe evolucionar o sistema de financiamento para que se recollan as necesidades de financiamento da nosa comunidade autónoma. Perda cuidado que dentro dos meus plans está que ese ditame da Comisión do Sistema de Financiamento este máis que rematado, non neste ano, incluso se pode ser no vindeiro outono, para que todos se conseguimos que se poña en marcha esa revisión do sistema de financiamento, contemos cun ditame do sistema de financiamento que marque unha posición de país. Nada máis e moitas gracias. Dende o Goberno galego seguiremos a apostar por un modelo que ten convertido a nosa comunidade autónoma, como dicía antes, nunha referencia en España en estabilidade, rigor orzamentario e solvencia. E o máis importante é que esta xestión rigorosa non se queda nos números, nos balances, senón que penso que favorece melloras e benestar no día a día dos galegos e das galegas. Porque manter de xeito continuado a solvencia de Galicia é algo esencial para seguir a xerar crecemento, emprego e mellores servizos públicos para a cidadanía. Independentemente do logro colectivo que supón esta converxencia en crecemento, o traballo desenvolvido contribúe a que nos últimos 15 anos Galicia sexa a segunda comunidade autónoma que máis aumentou a súa riqueza por habitante, como dicen, un dato que fala moi ben do traballo colectivo e que ten que animarnos a seguir por este camiño. Moitas grazas.